Bueno, bos días. Empezamos, rematamos este Consello extraordinario. Antes do último que celebraremos antes das vacacións do mes de agosto, o luns que ven, a razón desta convocatoria é, como saben, a aprobación do teito de gasto non financiero da Comunidade Autónoma de Galicia para o ano 2026. Era o único punto da orden do día. O Conselleiro de Facenda explicará agora as cifras e as previsións máis pro miúdo. Eu o que farei será intentar contextualizar, explicar os principais argumentos que nos levan a tomar esta decisión tan importante, tan trascendente para as contas da Xunta de Galicia e para a intervención da Xunta de Galicia para intentar mellorar a vida dos galegos durante o ano 2026. Os orzamentos son, sen ninguna dúbida, os piares sobre os que se construye ou debería construirse calquera acción de goberno. Uns orzamentos sirven para delimitar con precisión e asegurar que se vai poder executar o que se vai poder facer e o que non se vai poder facer. E, polo tanto, queda claro, está clarísimo, para os que facemos orzamentos e tamén o saben perfectamente os que non os fan, que os orzamentos, a falla de orzamentos, máis ben non ter orzamentos, limita de xeito drástico as posibilidades de lanzar novos investimentos e de lanzar programas novidosos, é dicir, de facer novas políticas e tamén, dende logo, impide adaptar o labor dos poderes públicos, polo tanto, os cambios que acontecen na sociedade, que acontecen no mundo e que son necesarios para seguir prestando uns servicios públicos e unha acción pública aceptable. Por lo tanto, é necesario, imprescindible, ter orzamentos. E cada tempo que pase, cada vez que pase máis tempo, isto vaise facer máis patente. É moi preocupante que o noso país, España, continúe, vai a rematar, todo indica, o ano 2025 funcionando cuns orzamentos que foron aprobados no ano 2022, noutra legislatura e con outro Parlamento moito máis preocupante, non só polo que supón en si mesmo, senón, se botamos a vista atrás, dentro do ano 2022, todos os cambios que aconteceron, todas as novas políticas que era necesario emprender e non se poideron emprender por non ter orzamentos. Non hai indicios, veremos a proposta, o compromiso do presidente do Goberno de presentarlo, saberemos en que foro, se é diante do Congreso, se é en algún foro simplemente formal para un simple paripé, pero pouco augurio hai, por lo menos augurio positivo, de que vai haber orzamentos xerais do Estado para o ano 2026, igual que non os houbo nestes anos anteriores. En Galicia sí que os vai haber. A Galicia do sí é a Galicia que ten que facer os seus orzamentos para poder facer novas políticas. E queremos seguir sendo unha referencia en estabilidade, en planificación, en sentidiño, en visión a longo prazo, e para iso é necesario facer uns orzamentos. Tivemos que facelos sin ter datos que deberíamos contar con eles, datos necesarios. Ata hai 2 días, nin siquiera coñecíamos, tivemos 2 días nada máis para elaborar este teito de gasto sin coñecendo xa, porque, insisto, ata hai 2 días non coñecíamos nin as entregas a conta, nin a evolución dos ingresos do Estado. Nos foron suministrados hai só 2 días. E non sabemos, estamos a 1 de agosto, e está o presidente do Goberno xa de vacacións, está sin convocar o Consello de Política Fiscal e Financeira que debería aprobar os obxectivos de déficit e endebedamento para toda España e, polo tanto, de obrigado cumprimento tamén para as comunidades autónomas. Non coñecemos estes datos, pero con todas estas dificultades non podemos deixar de cumprir o noso deber e, polo tanto, facemos os orzamentos. Queremos marcarnos o propio camiño e que non nos lo marque un goberno que non é capaz de facer os seus orzamentos e non é capaz de suministrar os datos para que os demais os podamos facer. Por lo tanto, hoxe tomamos este acordo e hoxe a Xunta de Galicia, no seu Consello Extraordinario, vende a aprobar, como decía, o teito de gasto que vai superar por primeira vez na historia da Comunidade Autónoma de Galicia os 14.000 millóns de euros. En concreto, 14.177 millóns de euros, que é 1,6% máis que os orzamentos agora en vigor, os orzamentos do ano 2025. É unha subida ambiciosa, pero ao mesmo tempo prudente, como
creo que son estes orzamentos. Queremos fortalecer a Galicia, pero non queremos hipotecala, non queremos facer previsións nin colocar cifras que non sexan realistas e moito máis nun escenario nacional e internacional tan incerto como o que estamos vivindo. É un teito de gasto récord, é certo. Ímolo aproveitar para seguir apoiando o noso tecido productivo e industrial, para seguir creando emprego en Galicia e, por suposto, para seguir blindando e sempre que sexa posible mellorando a calidade dos servizos públicos que prestamos e, ademais, todo isto moi importante, cumprindo as cifras de endebedamento. Non renunciamos a manter o endebedamento baixo control, non queramos deixar hipotecas nin facturas para as xeracións futuras, facturas que non podan pagar e facturas que volvamos a ter que pagar, como estamos vendo con respecto a alguna comunidade autónoma, entre todos e todas. Este teito de gasto que acabamos de aprobar será remitido de xeito inmediato ao Parlamento para que se debata e vote na sesión que se vai celebrar o luns. Por lo tanto, un ano máis, xa van 15 con este, adoptamos esta decisión en tempo, adoptamos esta decisión en forma e somos a primeira comunidade autónoma peninsular, Canarias ao fixo, a primeira comunidade autónoma na península en aprobar este teito de gasto que é o primeiro paso para aprobar os orzamentos do 2026. Respecto ao cadro macroeconómico, agora explicará máis polo medio do Consello de Facenda, pero decirles que subimos nunha décima respecto ao ano pasado a estimación de crecemento do PIB, pasamos do 2,3 ao 2,4 e prevemos unha subida do 2% para o ano 2026. Estimacións prudentes que esperamos mellorar, pero volvo a decir, dentro desa coherencia, dentro desa prudencia, preferimos facer previsións que sabemos que se van cumplir e agardamos superalas. Respecto ao desemprego, agardamos rematar este ano 2025 cunha cifra de desemprego que dun 8,3, que é un punto menos do que teñamos previsto cando elaboramos os orzamentos que agora están en vigor, que era do 9,3, e a nosa previsión é rematar o ano 2026 cunha cifra de desemprego inferior ao 8%, concretamente o 7,8%. Por tanto, estas son as grandes cifras que agora explicará o conselleiro, o que aproveito para felicitar tanto el como o seu equipo, primeiro por todo o traballo que vimos facendo durante especialmente estas semanas anteriores para chegar a este primeiro chanzo da aprobación dos orzamentos dos 2026, polo traballo a maiores que supón ter que elaboralos e unhas cifras fundamentais que tiñan que ser suministradas polo Goberno, polo Ministerio de Facenda. É o mesmo que tiveron que facer nestes últimos anos. Eu, ademais, quero dicir aquí públicamente que, sin ter esas cifras tampouco, en orzamentos anteriores, ese criterio de prudencia, ese criterio de rigor nas contas, nos levou a facer estimacións que non só se cumpliron, sino que foron superadas polo sistema de melloralas. Agardo que sexa así no ano que ven. Polo tanto, agora empeza un camiño primeiro de elaboración interna, unha vez que temos o teito de gasto nas diferentes consellerías, aprobación no Consello da Xunta de Galicia, envío ao Parlamento, debate e modificacións que procedan ao Parlamento e Galicia empezará o ano 2026, 1 de xaneiro, a diferencia do que pasa en España, cos orzamentos en vigor para poder planificar, para poder executar, para poder ser riguroso coas contas e poder facer novas políticas e novos investimentos. Moitas gracias. Hola, bo día, moi bo día a todos. Efectivamente, como acaba de informar o presidente, vimos de aprobar hoxe neste Consello Extraordinario da Xunta o límite de gasto non financeiro para os orzamentos de 2026. O primeiro que querería pôr en valor é que o aprobamos, malia que, como acaba de dicir tamén o presidente, o Goberno Central non nos facilitou ata hai 2 días as entregas a conta para o ano 26, pero segue tamén sen darnos outros datos precisos para a súa elaboración, como son o informe de posición cíclica do Reino de España,
que é obligatorio, segundo a Lei de Estabilidade Orzamentaria, presentalo no primeiro semestre de cada ano polo Ministerio de Economía, ou a senda de déficit e de débeda para todas as administracións. É que nin siquiera se convocou o Consello de Política Fiscal e Financeira preceptivo para chegar esta información. Aínda así, a nosa obriga é seguir gobernando. Queremos que Galicia continúe a ser o exemplo de estabilidade que ven sendo nos últimos anos e seguir achegando certezas a familias e empresas nun contexto de incertezas como que estamos a vivir, incertezas que veñen dende o exterior, pero tamén dende a propia política nacional. A experiencia e a estabilidade destes anos nos permiten hoxe presentar este documento. Quero lembrar que a Xunta de Galicia leva xa máis dun mes traballando nos orzamentos para o vindeiro ano desde que se publicou a Orde de Elaboración de Orzamentos para 2026, mentres que o Goberno de España aínda está cos orzamentos do ano 23, prorrogados 2 veces, e logo de levar 2 anos renunciando a presenciar as contas, pese a ser unha obriga constitucional, como ben saben. Como é habitual, cando elaboramos o teito de gasto non financeiro, procedemos, en primeiro lugar, a actualizar o cadro económico para o ano en curso, sempre a partir do traballo serio e riguroso do Instituto Galego de Estatística. Ao igual que fixemos en anos pasados, para este exercicio, melloramos de novo tanto a estimación de crecemento do PIB como a taxa de paro para este ano. En canto ao crecemento da economía galega, prevemos un avance dunha décima a pasar de 2,3 fixado nos orzamentos en vigor ao 2,4% para este ano, e para elo o IGE baseouse no forte crecemento do investimento no que levamos de ano na economía galega. Unha cifra que, reitero, semella prudente. Esta mellora débese a esta mellor evolución do investimento nesta primeira metade do ano e a consistencias das restantes variables que forman parte do PIB. Respecto á taxa de paro, xa conseguimos estabilizala por debaixo do 10% dende hai 2 anos e para o ano 25 a previsión media do ano é unha estimación de que baixe ata o 8,3%, case un punto por debaixo tamén do previsto inicialmente nos orzamentos, que era un 9,1%. Estes datos son coherentes coas boas cifras correspondentes á EPA do segundo trimestre de ano, entre as que están a cifra de ocupados, con 1.165.500, a máis alta dun segundo trimestre dende hai 16 anos, e o número de parados 106.100, que é a cifra máis baixa dende o cuarto trimestre de 2007, tras disminuir no último ano entre 13.700 persoas. E para o ano 26, polas incertezas que logo citarei, queremos ser tamén moi prudentes e prevemos un avance do PIB do 1,9%. Este crecemento de preto do 2% está en liña co crecemento previsto polos principais organismos internacionais para o conxunto de España. Desta forma, Galicia encadeará 6 anos de crecemento sostible seguidos. Ademais, a taxa media de desemprego tamén seguirá a baixar, ata o 7,8%, rozando os mínimos históricos. No ano 2007, a taxa media de paro foi do 7,6%, segundo o IGE, lembremos. Con estas estimacións económicas, Galicia mantén unha mellor evolución media que España na pospandemia, cun diferencial, como vemos aí, de 2,1 puntos de maior crecemento agardado para 2026, 13,8 frente a 11,7 o crecemento do PIB respecto ao ano base 2019. De feito, Galicia presenta unha boa evolución dos principais indicadores económicos. Tal e como acabo de comentar e con prudencia, Galicia manterá un crecemento do PIB sostido cun avance previsto este ano do 2,4% e do entorno do 2% para o vindeiro. En canto a taxa de paro, a caída será moi importante, tanto este ano como o seguinte, ata situarse por debaixo do 8%, en concreto o 7,8% de media para o ano 26. Respecto ao ratio débeda-PIB, Galicia seguirá entre as comunidades autónomas con mellores datos, pois prevemos este ano situalo xa por debaixo do 14% e reducilo o ano seguinte ata o 13%, que lembremos é o obxectivo da Lei de Estabilidade Orzamentaria para as comunidades autónomas. E, finalmente, comprometémonos a seguir pagando con asiduidade. Co último dato coñecido, estamos pagando en 14,8 días de media, fronte aos 25,6 do conxunto de España. E todo iso sen ter a máis mínima axuda do Goberno central que, como saben, adiou
a actualización das entregas a contas hasta esta segunda metade de exercicio, o cual dificulta moito e encarece as actuacións de tesourería. Antes de explicar a composición do teito de gasto non financeiro para o ano 26, quixera salientar que a súa elaboración se enmarca nun contexto de ralentización global da economía e de moitas incertezas, como dicía antes, tanto internas como externas. En canto ás externas, ben coñecidas son as incertezas xeopolíticas, o mantemento dos conflitos, aquí en Europa, a invasión de Ucraína, pero tamén os conflitos de Oriente Medio en outras latitudes que poden afectar o comercio, os prezos das materias primas, e tamén as incertezas comerciais pola errática política arancelaria por parte dos Estados Unidos. En canto ás internas, temos incertezas tamén de todo tipo. En primeiro lugar, incertezas normativas. A falta de adaptación da Lei de Estabilidade Presupuestaria Nacional ás novas normas europeas fai que descoñezamos como vai xestionar o Goberno Central a convivencia das dúas regras fiscais e como vai repartir os obxectivos de evolución de gasto que presentou o Reino de España perante a Comisión Europea hai xa case un ano. A inestabilidade tamén da política e das finanzas nacionais, como dicía antes, derivada, entre outras causas, por estar no ano 2005 cuns orzamentos prorrogados dentro do ano 2003, que ademais foron aprobados na anterior legislatura por outra maioría parlamentaria. Por tanto, cuantitativa e cualitativamente están moi lonxanos respecto ás necesidades e á realidade vixente. A falta de convocatoria de Consello de Política Fiscal e Financeira, que é tamén unha obligación legal, porque está establecida na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria, para achegar ás comunidades autónomas os obxectivos de estabilidade orzamentaria para o vindeiro exercicio. Ou tamén as continuas e cuestionables decisións que requerirían amplas maiorías en materias como o tratamento da débeda pública ou do sistema de financiamento autonómica, con cesións a partidos independentistas para seguir un día máis no poder, que nada axudan ao resto das comunidades autónomas a desempeñar os seus obxectivos financeiros, pero sobre todo de servizo aos cidadáns. De levarse a cabo esta última proposta, como sabemos, a proposta do financiamento singular, Galicia tería o risco real de perder máis de 600 millóns de euros ao ano. Pero ante esta situación, a Xunta de Galicia tiña dúas posibilidades: deixarnos levar por inacción do Goberno Central, esperar, agardar a súa información completa para facer os cálculos e que chega, o que implicaría non ter os orzamentos en tempo e forma, ou poner ao servizo dos galegos e das galegas a nosa experiencia, o sentidiño de que tantas veces fala o presidente, elaborar este teito de gasto en tempo e forma, para que, unha vez autorizado polo Parlamento, se fixe un marco polo que se poida elaborar tamén en tempo e forma os orzamentos da Comunidade Autónoma para o vindeiro exercicio. Evidentemente, por responsabilidade de compromiso, optamos por cumplir os prazos do ciclo orzamentario para illar a Galicia desta inestabilidade que dicía antes no eido interno. Para calcular o teito de gasto non financeiro, entrando xa en materia do vindeiro exercicio, temos que ter en conta que as novas regras fiscais europeas reflicten ou fixan un obxectivo central para a elaboración das contas públicas e os límites de gasto, que é a evolución do gasto público computable, ou a coñecida como regra de gasto. Por tanto, esta presentación do teito de gasto non financeiro pivotará en tres escalóns. En primeiro lugar, analizaremos a evolución dos recursos do sistema de financiamento autonómico. En segundo lugar, o total dos recursos propios autonómicos compatible co cumprimento desa regra de gasto. E, en terceiro lugar, a magnitude do límite de gasto para o vindeiro 26, que é o marco financeiro que se establece para os orzamentos do vindeiro exercicio. Para calcular o teito de gasto non financeiro do vindeiro ano, a principal achega de recursos ven do sistema de financiamento autonómico, que, reitero, non tivemos ata aí 2 días. Anteriormente xa estábamos traballando no teito de gasto, pero en base ás nosas propias estimacións. Os ingresos do sistema de financiamento autonómico medrarán un 6,7% en global se engadimos a variación das entregas a conta o cálculo da liquidación do ano 24 que se fará efectiva no ano 26.
Pero, como logo explicarei, pola aplicación da regla de gasto, todo este incremento de recursos propios non se pode adicar a aumento de gasto, porque a regla de gasto fixa un límite sobre a evolución do gasto computable, que son basicamente os fondos propios, que rolda o 3%. Por tanto, cando se comunican os recursos para as comunidades autónomas, un mandatario responsable debería ter indicado que sí, que efectivamente aumentan os recursos, pero a capacidade de gasto das administracións autonómicas e o resto das administracións, porque a regla de gasto é a mesma para a administración central, as administracións autonómicas e as administracións locais, é do 3 e pico por cento, que é o que pode incrementar realmente ese nivel de gasto sobre o gasto do exercicio precedente. Unha vez máis, quero salientar que este aumento non se produce por vontade do Goberno central, senón que é consecuencia do volume de impostos que pagan todos os galegos e galegas na nosa comunidade autónoma, porque aquí está a porcentaxe cedida de recadación do imposto sobre renda das persoas físicas, do IBE e dos impostos especiais, basicamente. Neste senso, tamén quero lembrar que o Congreso vende a aprobar a actualización das entregas a conta do 25, despois de que o Goberno central tardase 7 meses, como dicía antes, en presentar a súa proposta de aprobación por Real Decreto Lei. Esta dilación supuso para a nosa comunidade autónoma un desfase de preto de 900 millóns de euros que tivemos que financiar con endebedamento para poder seguir prestando os nosos servizos públicos e pagar en tempo e forma. Resulta preocupante o feito de que, cando o Goberno central xa comunica as entregas a conta do 26, aínda non teña ingresado todo o previsto para este ano 25, o que, reitero, nos está a ocasionar importantes custes de xestión e financeiros a nosa comunidade autónoma. Ademais, compre ter en conta que, polo funcionamento da regla de gasto, todas as administracións públicas, como dicía antes, temos unha limitación para dispor de todo o crecemento dos ingresos previstos para o vindeiro ano. Neste senso, quero explicar que o Goberno galego non comparte a definición deste obxectivo de regla de gasto, pero como non temos oportunidade de debatelo no foro axeitado, que é o Consello de Política Fiscal e Financeira, non podemos definir a nosa posición. E por que non o compartimos? Porque está desactualizado, deriva a regla para o 26 deriva dun informe de situación de economía do ano 24, porque non conta coa información precisa para a súa determinación, non está ben explicado, e porque pensamos que non se debería aplicar de xeito homoxéneo a todos os niveis de administración e dentro de cada nivel a todas as administracións, sino que habería que discriminar os niveis diferentes de gasto por habitante en cada comunidade autónoma e tamén o seu nivel de solvencia. Neste escenario, o Goberno galego esgota toda a capacidade de gasto que ten e aproveita os recursos do Executivo Central que non lle permite gastar para reducir o endebedamento neto. Deste xeito, para o ano 26, combinamos a maior capacidade de gasto da nosa historia cunha reducción do endebedamento, mellorando aínda máis a solvencia da nosa comunidade autónoma. Nesta diapositiva podemos observar como o total de recursos propios autonómicos medra un 4,1%, 485 millóns de euros, co cal se acadarán os 12.786 millóns de euros para o ano 2026. Lembremos, estos son os fondos propios que como os denominamos no argot financeiro, o total de recursos propios autonómicos. Para chegar ao límite de gasto, a estes recursos tenemos que engadir os recursos finalistas do Estado e os fondos europeos. Estes recursos propios están formados basicamente por os recursos do sistema de financiamento, os outros recursos non financeiros, que basicamente son as tasas, os prezos, os tributos propios da comunidade autónoma, os ingresos por vendas, a capacidade ou necesidade de financiamento, que para o ano 26, por a aplicación da regla de gasto, muda e pasa a ser capacidade de financiamento, e os axustes de contabilidade nacional, que o que tentan é transformar o que son as cifras de gasto orzamentario en cifras de gasto en termos de contabilidade nacional, que é tal e como se definen os obxectivos de estabilidade e tamén a regla de gasto. Ben, pois se estes recursos lles deducimos os axustes de gasto, que non forman parte do teito de gasto, este axuste só é para verificar que cumplimos a regla de gasto, chegamos ao que chamamos aí total de gasto computable,
que é a cifra que se toma como parámetro para analizar o cumprimento da regra de gasto, que, como se ve, é do 3,5%. Nos recalculamos o abeiro do informe que envía o Reino de España á Comisión Europea co plan de axuste plurianual as cifras de crecemento previstas, recalculamos esta regra de gasto, nos dá ese 3,5% e a evolución de todos estes parámetros acada ese incremento do 3,5%, co cal esgotamos a regla de gasto. Se cando se emita o informe definitivo do Ministerio de Facenda a regra de gasto fose diferente, habería que adaptarse a esta nova tasa de referencia, sexa maior ou menor. Nesta diapositiva, por tanto, pode analizarse esta evolución e como este total de gasto computable crece o vindeiro ano un 3,5% e como os nosos recursos propios darían cumprimento, os que imos incluir no noso límite de gasto dan cumprimento a esta regra de gasto. Neste senso, voltar a reiterar que este incremento de case un 7% de incremento das achegas do sistema de financiamento autonómico en Galicia só se pode dedicar a gasto productivo e a reforzar servizos públicos aproximadamente a metade, ese 7,5%. Por lo tanto, cando falamos de máis recursos do sistema, deberíamos tamén sinalar esta outra limitación. Unha regra de gasto que, insisto, non está adaptada ás normas europeas, xa que é a regra de gasto nacional porque o Goberno de España non fixo os deberes e non adoptou a Lei de Estabilidade Orzamentaria a esas novas regras europeas. 2 reglamentos e unha directiva que xa tiñan que estar vixentes na nosa normativa nacional. E, por suposto, que tampouco foi consensuada coas comunidades autónomas. Xa centrándonos nos cálculos que incluímos para o vindeiro exercicio, a suba de 485 millóns de euros de recursos autonómicos sumados ao incremento de 96 millóns de euros de fondos finalistas de outras administracións, que, como decía, son os fondos finalistas do Estado, que financian algunhas políticas en particular as políticas de dependencia, chegando a súa parte, pero tamén outras políticas como a vivenda e as políticas de emprego, e tamén a senda financeira dos fondos estruturais europeos, o FEDER, o Fondo Social Europeo, e os fondos sectoriais, o FEMPA e o FEADER, pois aumentan en 76 millóns de euros ata os 1.751 millóns de euros, e, por tanto, se adicionamos aos recursos propios estes fondos finalistas, temos o límite de gasto europeo, o límite de gasto ordinario da Comunidade Autónoma, que son 14.027 millóns de euros, 561 millóns de euros máis que o presente exercicio, que o teito de gasto vixente que é o orzamento, un 4,2% máis. Por último, grazas ao avance na execución dos fondos do Mecanismo de Recuperación e Resiliencia, se a este límite de gasto ordinario lle engadimos os fondos extraordinarios, os fondos Next Generation, pois obteríamos o límite de gasto total. E, como saben, estes fondos Next Generation foron asignados para xestionar pola Comunidade Autónoma en torno aos 1.700 millóns de euros que se foron executando a partir do ano 22, e que, como xa imos executando a maior parte dos fondos, temos comprometidos xa o 90% destes recursos para o vindeiro ano, a súa execución remata no vindeiro ano, contamos con 150 millóns de euros para incorporar o teito de gasto. Estes 150 millóns de euros correspóndense con, na súa meirande parte, expedientes plurianuais de gasto, é dicir, contratacións que xa se fixeron nos anos pasados, pero que ten unha anualidade no 26, e con algún expediente residual cuxa adxudicación está prevista para este derradeiro ano dos fondos Next Generation. Pois ben, pasamos dunha anualidade normal en torno aos 500 millóns de euros a anualidade residual de 150 millóns de euros menos 338 millóns de euros. Por tanto, o límite total de gasto aquí se recolle este menor incremento e chegamos á suma final de 14.177 millóns de euros despois de adicionar estes fondos extraordinarios, co cal o incremento total, o límite total de gasto sería do 1,6% e estes máis de 14.100 millóns de euros, 223 millóns de euros máis que este ano.
Por tanto, estes son as cifras fundamentais do teito de gasto. En total, un límite de gasto para o ano 26 que supera por primeira vez os 14.000 millóns de euros, en concreto ata os 14.177. E o que é moi importante, neste ano 26 non se incrementará o endebedamento neto por terceiro ano consecutivo, senón que se reducirá. Por tanto, estamos perante un teito de gasto cun maior peso do fondo propio. Isto é moi importante porque é a fonte de financiamento máis estable para os orzamentos autonómicos, con menos déficit e con menos endebedamento. Me gustaría salientar esta evolución estable dos recursos ordinarios do orzamento porque vimos dunha época convulsa tras a irrupción da pandemia da COVID na que se lembramos, xa casi estamos a esqueceros en día, pero debemos lembrar que se paralizou a nosa vida e a nosa economía e tivemos que inxectar fondos extraordinarios adicionais que tiñan diferentes orixes. A maior parte de orixe europea, os fondos Next Generation, o mecanismo de recuperación e resiliencia e os fondos RIAD, pero tamén eses fondos extraordinarios COVID no pior da pandemia. E todos esos fondos se engadiron ao que son os fondos ordinarios. Pero, aínda así, se analizamos a senda de evolución dos fondos ordinarios dende o ano 20 ata este teito de gasto do 26, vemos que estes experimentaron un incremento sostido e estable, como debe ser, de preto dun 40%, 3.940 e pico millóns de euros. E isto é o importante, seguir unha senda estable pero continuada, porque é a que nos permite sentar as bases da sostibilidade das finanzas públicas autonómicas. Como consecuencia destas necesidades da pandemia se engadiron estes fondos, ahora se foron executando e van desaparecendo, pero que permanece esa senda estable de financiamento ordinario que é a importante. En resumo, aprobamos en tempo e forma un teito de gasto para o 26 que supera por primeira vez os 14.000 millóns de euros, cun peso cada vez maior dos recursos propios que medran en 485 millóns de euros, esgotamos a nosa capacidade máxima de gasto legal polas limitacións da regla de gasto e non só incrementamos o endebedamento neto por terceiro ano consecutivo, non o incrementamos, senón que o imos reducir. A xestión responsable que a Xunta fai dos recursos permite encadear 6 anos consecutivos de crecemento sostible, un crecemento que permitirá seguir a crear emprego e rebaixar a taxa de paro ata rozar mínimos históricos. Garantimos un ano máis a estabilidade para dar resposta aos retos aos que se enfronta Galicia. Unha vez que temos aprobado este teito de gasto non financeiro do Consello da Xunta, remitirémolo de xeito inmediato ao Parlamento e ao Consello de Política Fiscal e Financeira para dar cumprimento á Lei Orgánica de Estabilidade, que indica que debe remitirse coa data límite de 1 de agosto, este límite de gasto, e posteriormente seguiremos a traballar para aprobar e entregar ao Parlamento os orzamentos no mes de outubro como adoitamos facer. Moitas grazas. Se queredes facer algunha pregunta. Bueno, pois moitas grazas a todos.